Buenos días. Vamos a proceder a la presentación de las actividades del Ateneo, empezando en primer lugar por la que consideramos este año una de las más importantes, que es la presentación del Ateneo Barroco. De todas formas, insisto en que el Ateneo va a comenzar sus actividades de nuevo, después de todos estos 2 años en donde hemos tenido que proceder a otros sistemas y que han contribuido a que descendiera de alguna manera nuestra actividad, pero vamos a seguir retomándola como anteriormente. Y bien, hoy queríamos presentar la actividad del Ateneo Barroco, que será el próximo mes de octubre. A mi derecha está la concejal de Cultura del Ayuntamiento, Mercedes Rosón. El Ayuntamiento ha colaborado en esta actividad, como es habitual. Y a mi izquierda está Víctor Carou, que es el alma mater de la realización de esto. Bien, esta es la tercera edición del Ateneo y que constituye un seguimiento al que ha comenzado hace 2 años. Nos ha animado mucho la acogida de público que ha tenido esta actividad en los 2 años anteriores, especialmente la segunda edición, que estuvo muy marcada por las restricciones sanitarias a las que hemos sido sometidas. Y realmente, pues en estos momentos el festival toma como punto de partida las músicas antiguas del barroco, músicas que en algún sentido pueden simbolizar un periodo de intercambio y diálogo cultural en el que el Camino de Santiago resulta trascendental. Precisamente el camino, la peregrinación y el intercambio cultural son la base de la programación de este Ateneo del año 21, que desde una perspectiva amplia y panorámica nos trae música que de alguna manera pueden ilustrar el carácter abierto, viajero, comunicativo, de mestizaje, de cambio, de asociación de los músicos y de la música. Nada más por mi parte, doy la palabra a Víctor Carou para que explique un poquito más los pormenores de... Gracias, Manolo. Adiantaba o presidente esa liña na que habiase a mestizaxe, o intercambio cultural e musical é un pouco o eixo, a columna vertebral desta programación, a meu modo de entender variada, que aínda que parte ten a música do barroco como centro principal, amplía a súa ollada cara atrás e cara adiante ao Renacemento, mesmo a Idade Media, e incluso con algún apunte cara ao século XX, non? Aquí podemos escoitar música sacra, ópera, canción, música de cámara, cantos dos trovadores, nunha programación na que a voz humana ten un protagonismo moi especial, non? Como ten o intercambio de artistas que consideramos fundamental para falar dunha programación na que se dialoga e na que músicos de diferentes procedencias pois colaboran xuntos, non? Os 2 primeiros exemplos son dous concertos nos que hai un protagonismo galego, pero compartindo escenario, compartindo proxecto con músicos de outros países, como é o caso de Resonet, cunha proposta moi novidosa que seguro que dará moito que falar. Mercedes Hernández e Fernando Reyes encabezan unha proposta na que defenden a orixe, a orixe compostelana da Chacona, non? Ofrecendo unha perspectiva etnomusicolóxica diferente das que estamos acostumados a escoitar para
esta forma musical, a da chacona, tan difundida, tan influinte que realmente pois segue a estar presente na creación musical ata os nosos días. Non? Aquí o barítono inglés Andrew Robinson colaborará neste proxecto que se titula Europa Galante, a chacona no barroco de Compostela para Europa. Tamén é moi importante o intercambio no programa de corte medieval, no que centrándose na figura do francés Bernard de Ventadorn, unha especialista como Paloma Gutiérrez del Arroyo, cantante, musicóloga, investigadora, compartirá escenario co arpista e músico compostelán Manuel Vilas para traernos probablemente un dos nomes máis enlleiros da lírica medieval provenzal, mesmo se podería sinalar como un dos creadores da canción de amor. Non? Despois, Italia, esta música barroca italiana vai a estar moi presente tamén nesta edición do festival, tanto no programa do clavecinista italiano Enrico Baiano, que se centra na figura de Domenico Scarlatti en Nápoles, para a partir de aí compartir facendo un programa a dous no que Scarlatti e Händel o xasón o alemán que despois fixo a súa carreira principalmente en Londres, como Scarlatti, napoletano a fixo despois en Portugal, en España, estes dous grandes monstros, estas dúas grandes figuras do barroco, protagonistas dos grandes duelos musicais dos que hai constancia na literatura musical, non? Un reto que protagonizaron en Roma tocando órgano e tocando o clave, pois estes dous músicos viaxeiros eran os protagonistas da proposta de Enrico Baiano. Despois, un dos fitos do festival, sen dúbida, é a presencia da soprano checa Hanna Blasíková, que traenos unha proposta moi singular, acompañada por un músico, polo norteamericano Bruce Dickey, un especialista do corneto, un instrumento que quedou moito tempo no olvido, pero que xente como Dickey pois realmente sacou a luz nos últimos 40 anos. É un programa moi singular no que se poderán escoitar obras de autores de toda Italia, do norte ao sur, e aquí hai unha variedade moi importante de xéneros, con ópera, con música sacra, música de cámara, etc. Non? Eses son os catro concertos do festival, que transcurrirá entre o 4 e o 22 de outubro, e que, como cada ano, terá unha actividade complementaria importante, ilustrativa, e tamén aportando temáticas de achegamento novas, como é a tradicional conferencia inaugural que este ano protagoniza Roberto Relova, realmente un home moi un divulgador nato, unha persoa con criterios estéticos, rigurosidade nas súas propostas, e que nos trae tamén unha viaxe, non? A viaxe da voz humana, que el titula Camiño da voz humana a través do mito, dende a mitoloxía grega, dende o mito de Arión, ata os nosos días, ata o cinema de Pedro Almodóvar. Despois teremos tamén as habituais sesións de cinema documental e música. Este ano vamos a facer un recordatorio dunha película que é trascendental para o que o cinema musical histórico e historicista, como é Todas as mañás do mundo, Tous les matins du monde, de Cordoy, que se cumpre este ano 30 anos, tres décadas dende a súa estrea en 1991. Outro protagonista da segunda
segunda sesión de cinema musical será Jordi Sabal, que foi o encargado, o director musical da recuperación, da interpretación e da recuperación das obras desta película que é tan galardoada. Creo que recibiu sete César nos premios nacionais franceses da música. Será Jordi Sabal o protagonista dese documental musical que complementa a proxección da película Todas as mañás do mundo. E ademais teremos os encontros cos artistas, as tardes de cada concerto sobre o mesmo escenario no que terá lugar o concerto, que este ano, por mor aínda das condicións impostas pola pandemia, pois non serán anteriores ao concerto a media tarde, como foi na primeira edición, senón que as faremos xusto antes do inicio de cada concerto. Os abonos se poñerán a venda o día 22 e as entradas soltas para cada un dos concertos o día 29 de setembro. Más brevísimas palabras. Antes de nada, pues felicitar a José Víctor Carou por la excelencia desta programación. Moitísimos parabéns. E, por suposto, ao Ateneo por regalarlle a cidade, por regalarnos pois un festival como este. Estamos na terceira edición, que xa forma parte da vida da cidade pois nestes primeiros momentos do outono, non? Xa, pois, como decía, ten un peso importante nesa programación tanto musical como cultural. Durante o mes de outubro decías que, claro, o primeiro fito é esa conferencia inaugural a cargo de Roberto Relóvar, que tivo moito que ver ca Fonoteca Universitaria, que estivo aí xa bastantes décadas aquí neste mesmo espazo. Ele controla moitísimo como decía José Víctor, é un grandísimo divulgador da música. Ele fixo a súa tesi doutoral magnífica sobre a música na filmografía de Pedro Almodóvar, e seguro que vai a ser unha tarde extraordinaria, non? Dende logo, o valor que ten para a nosa cidade, que é unha cidade barroca totalmente, o barroco tanto no noso patrimonio monumental como no noso patrimonio musical é importantísimo. Polo tanto, pois a presencia, a irrupción deste festival hai 3 anos pois significou algo que relacionaba directamente con ese grandísimo legado cultural barroco que é o escenario, pois eso, da riqueza musical que imos poder gozar entre o 4 e o 22 de outubro. Nada máis, eu grazas por facernos partícipe o Concello desta magnífica proposta. Estou completamente segura, os tempos son diferentes, non melloramos de todo, pero son moi diferentes á edición do ano pasado, que, como antes decíades, tivo un éxito importante, e estou completamente convencida de que esta edición vai a ser extraordinaria. Pues reitero el agradecimiento a todas las instituciones que han colaborado y que han patrocinado el acto, y nada más, se levanta la sesión.